Benvidos a Todo Mal, o programa que fai chin-chin. Chin-chin, cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Vou escoitar algo enorme e falar de paridas. Todo mal, não para de chover em Galícia. Todo mal, quero me matar. Xa non me acordaba que era vir a facer o Todo Mal, Dios mío. Xa estamos en el aire. Non estamos no aire? Estamos en el aire. Cantas tazas de los tomaches para estar no aire? Estamos xa grabando, refirme. Espera, diña gravar. Creo que sí. Esa era unha cousa bonita de saber. Ai, sí, menos mal. Necesitamos unha produción, que nos mire a ver se está grabando o programa ou non. Ou alguén con dous dediños de frente, que lle acorden as cousas que fixo fai un minuto. Bueno, desculpade, é que estamos nerviosos, porque é a volta do Todo Mal, que pode ser a próxima, sabe Dios cando será. Entón sempre é un misterio, é sempre unha novedade volver a facer o programa. Sí, Che, non des tanta explicación. Non hai que dar Estamos aquí explicacións. porque non pudemos antes porque estábamos traballando, que senón nós facíamos isto lo primero, que máis nos gusta isto, pero isto non se cobra, o outro sí. Entonces, non lle vas dar explicacións á xente? non, que explicación lle hai que dar? Eu que sei, lo siento mucho, que estuvastes facendo... Traballar. Venga, a jugar, non? Que pouco... Así a xente non vai empatizar nunca contigo, non te conoce. Non vai É conocer... que eu non son de empatizar, eu sempre salgo a ganar. Ai, xa todo o que vas dicirlo. Que é empatizar? Que a xente diga, ostras, mira, Marcos, que persona hai detrás do tonto que é, hai unha persona. Se non van chamar tonto, eu non quero que empatice. Entendes? Entón a xente ten que empatizar contigo, saber por que non estuveches facendo todo mal, que hai xente completamente huérfana de podcast por culpa nosa, e que leva un montón de tempo pagando o Spotify, o premium, pa qué? Pa escoitar porquerías por aí adiante, entendes? Ostras, estamos en Spotify e hai que pagar para escoitarnos. Non, o sea, hai xente que pagará o premium, digo eu, para non ter anuncios. Sí, hombre, sí. Tamén hai que pagar por entrar na catedral. Parece locuras de todos os tipos. Pero a mellor hai xente que está pagando unha suscripción a YouTube Premium, a mellor hai unha persona no mundo que coincide ser gallega e ter o Todo Mal, e que non sigue no Todo Mal, e non ten contenido para consumir. Ostras, que non E haxe... eses cartos, que estáos tirando á basura? A min que non haxe para consumir, preocúpame. Verdad. Eu sempre quero que haxe para consumir. Por eso, e por Sempre os gallegos nos preocupamos de que a xente teña para consumir, non vamos deixar ahora. Por eso. Sabes que nós fixamos nos narcotraficantes porque ti entras na casa dunha señora gallega e queres de comer, queres de beber, queres algo. E claro, cando se entraron que había droga, dixeron, temos que tamén ofrecer droga. Foi para ofrecer. Por empatizar co que ve Somos moi... O gallego é empático. É moi empático, entonces por É eso che empático, é simpático e é problemático. Todos os táticos tenos. Entón, non vas dar explicacións, para ti xa está. No, eu se queres das, ti dalas. Dalas, cowboys. Pois por mí xa estaría, o que dixeches está perfecto, a verdad. Para que me das todo este rollo? Pero que sei, non sei. Bueno, hai algo que queres contar de todo este tempo que estuvimos ausentes? Sei que o pasei mal. Bueno, é verdad. É verdade. O sea, que corroboro. E ti que sabes, eu paso mal ou mal. Coño, porque estuvamos traballando xuntos e é verdad. Non estuvestes traballando xuntos. Son unha cousa, xente... Pasei no mal, sufrín. Foi a miña jefa. Bueno, tampouco che apretei moito, ó. Non había risas, non había alegría de vivir. Non había sol. Todo ese tempo que estuvo chovendo foi porque estaba sendo a miña jefa. E puxose gris Galicia. Sí, Que malo pasei. Pasástelo mal. Dios, saído por riba de terche que dicir, sí, no, eso está perfecto. Pero eso non é que eu sexa tua jefa, é que te hares un peloto sin falso, lo. No, pero o que quero é acabar. E o jefe che di que tal está isto, e lle dir mal, dixe por darlle unha volta. E che di, está perfecto, jefe, espectacular, é usted brillante. E mandanche para a casa.
Bueno, é verdade, veña, hai que contalo todo tamén. Pois si, foi unha xefa de Marcos, Moi mala jefa. moi mala xefa, por qué? Nunca pagastes un café. Eso foi verdade. Nunca paguei o café, pero porque o pagaba a empresa. Nese momento. Nunca pagastes un café. Nunca nos levastes a unha jornada de convivencia. A un paintball, a uns cars. Algo de jefa, de molona. E que seguro que nos leva, inda que sea traenos un ping-pong. Nada! Nunca trouxestes nada de comer. Que jefatura é esa? A verdade é que sí. Bueno, estou aprendendo. A ser xefe tamén se aprende, Tampouco, tens que dicirlo todo, tampouco botei broncas. Porque a ser xefe, bo ou malo, aprendese. Quen se atrevía a facer nada mal? A buen día, estábamos todos tesos como velas. Unha jefa malísima. Malísima, Bueno, é igual. Mira, sabes que pasa? Xa me arrepento de que teñas que dar explicacións. Pa que tens que dar explicacións? Isto é benvidos a todo mal e hai que follarse con todo mal, non? El pasado está, pasa a página traumado da vida. Eres un traumado da vida. O pasado fai máis daño que o futuro. Porque o futuro ainda o cambias. E o pasado, que? No, eu esa época foi unha época mala. Ahora vai vir o bo. Ahora dan o veranito, non ter jefe, triqui, vuelvo a ser autónomo. Bueno, seguir sendo autónomo con jefe. Doble reviravolta, la mierda sobre la mierda. É como que che poñan para comer merda e che mexen ao lado, en plan, de guarnición. Bueno, mira, é igual. Pero moi ben, fixeches moi ben. Arrieritos somos. Que? Arrieritos somos. Que queres decir con eso? Non sabes o refrán? No. Arrieritos somos e en el camino nos encontraremos. Que estás insinuando que vai ser o meu jefe algo vez? Canchadera, mona. Podes estar moito que espabilar. No, con que me pilles, eu teño unha escopeta. Non me fai falta ser o teu jefe. Non vou tirar a matar, Ora, pero nunha rodilla así, para que despois, cando me cambio o tempo, fagas... Joder, máis eso con tiro no peito. Bueno, é igual, mira, tanto ten. Vamos a poñernos a funcionar. Ola a todos, Sí. Botámosvos moito de menos, temos moitas ganas de facer podcast, non temos tempo de preparalo, pero quixemos sacar, porque despois a mellor estamos outros 3 meses e dixemos, vamos subir un, polo menos, para que En Semana Santa, Mira que ten mérito, volvemos sempre en vacacións. Non, que nin vacacións temos. Nin vacacións temos, pero podíamos aproveitar esta tarde maravillosa pre-Semana Santa para andar rascando os collóns, que é o que che gusta facer a ti, máis que nada en esta vida. Sí. E non estamos facendo isto, estamos aquí, funcionando, e eso está moi ben. Vale, botamos a todos moito de menos a algunha xente. Botamos a todos moito de menos. Botamos moito de menos a todo o mundo. Bueno, é verdade, levas tanto sin facer que se che olvidou falar. Olvidouseme, sí, que vai antes, o verbo, o sujeto, o predicado. Bueno, tampouco entres en sintaxis que... Pretérito con perfecto, ese que... Bueno, é igual. Que botamos a todos os chicoritas de menos. Menos algúns, porque xente gilipollas seguimos encontrando pola vida. E entonces propoñoche empezar o todo mal rajando. Bueno, ben, eso gustame. Sí, gustache. Vale, vouche poñer a situación. Ti nunca lees os comentarios, No. verdad? Vale, pois... Non, porque hai comentarios malos, entón para que te vas a topar con algo malo, sabes? Hai moi poucos, É como se houbera Cuba Libres que só operan mal. Non beberías cerveza. O pasa que están todos tan deliciosos. Pois vouche contar que pasou un dos últimos vídeos que subimos, non sei cal foi exactamente. Os comentarios son como as parellas. As boas non che acordan, pero as malas quedanche gravadas a fuego. A verdade que... Non estuvo mal reflexionado. Xa o diste todo. Daí todo un jefe aí atrás que che dicía que nada ben, e entón aprendín a darme a mí mismo, no? En plan, mía, chaval, e bueno, eso. Vouche dir unha cousa, e con isto acabamos. Non te rascastes os huevazos. Estuveches cobrando por traballar hora e media ao día. Bueno, igual un pouco máis. Joder, gracias. Claro que a miña hora e media é brutal. A tua hora e media conta como 8 de outra persona. Para traballar, para o sexo seguramente non, pero... Bueno, non sei, debo ser un fiera. Bueno, escoita, comentarios de Instagram. Sí. Que subimos un dos últimos vídeos que subimos, non lembro cal, ti fixestes un comentario que dicías sempre máis é mellor que menos. Ajá. Non? Unha frase... Decir. O sea, eu a veces falo moi ben.
Bueno, pois Sempre máis é mellor que menos, que eso xa non é cousa miña, xa ven dos árabes que inventaron as matemáticas e os números, e máis é mellor que menos. Vale, pois ti fixaches ese comentario, non? Correcto. Dis ti, ese comentario puido ter unha crítica? Espero que non. Sí. Pero, jo. Ponche un tipo. Xa sei, alguén contrario a sumar. Poñeche un tipo. Pois non é verdad. Mais non sempre é mellor que menos. Por exemplo, se tes unha enfermedade, máis non é mellor que menos. Home, máis mediciña é mellor que menos, por exemplo. Home, está claro que máis cáncer non é mellor que menos cáncer, pero en principio máis é mellor que menos. Bueno, isto demostra que en internet nunca nada vai estar ben. Non, isto demostra que en internet, exacto, a xente é gilipollas, non? Bueno, non ten que Non ser... toda, non toda. No, pero nin na siquiera él. Él simplemente reflexiona e di, pois eu penso... Claro, sempre vai haber alguén que pense o contrario. Vale. Claro. Pois Pero- para que vexas, tens que ter moito cuidado cas cousas que dices. Vale, vou ter cuidado. Sabes que pasa ao contrario? Eu funciono de forma... Contraria. No. Ah. Altruista. É É que sei. Eu, altruista. Eu Aprendi son esa altruista. Altruista e empático. Se eu fago un comentario que non ten nada de malo, en principio, non habería por onde coller ese comentario, máis é mellor que menos. E a alguén lle parece mal, eu non intento ter comentarios menos malos, senón que me abro xa directamente a ter comentarios malísimos, porque como se me vas a criticar por todo, Polo menos dicir cousas... claro, podo dicir animaladas na máis. Ah, pois tamén estaría bonito. Pois, deste tipo de personas me gustaría falar agora para abrir este todo mal, non? Porque resulta que eu estuve reflexionando. Ostra, É que tuvemos moito tempo. a verdade. Estuve reflexionando, non? E resulta que ti encontras pola vida con personas que son moi sensibles, ou polo menos elas din ser moi sensibles. Vale? Ajá. Personas que che din. De feito, hai personas que din, eu son super sensible. Definíndose a sí mismas. Tú nunca en tu puta vida la vistes emocionarse ou portarse ben ou calcar cousa. Non, pero eles din, que eu son moi sensible. Eu... Son como a puntiña da pirola. Que é super sensible. Pois, según estas personas, defínense así. Como se chama esa parte? Puntiña da pirola. Bueno, en forma técnica. Que non sei como se di en gallego. En castellano. Creo que é prepucio. É o prepucio. Bueno, Pero non sei. Pois hai persoas que son non como... sei se esa é a piel de fora, eu dixo de dentro que é máis sensible. Máis aínda. A puntiña da pirola. Bueno, O de pois, dentro. Hai xente que se definen como... O que mete na boca. Hai xente que a sí mesma se define como o prepucio da pirola. que din que son supersensibles. Ajá. Non? Vale. Entonces, de feito velas que están vendo unha película de Antena 3 e emocionanse cando unha persona está no hospital, non? Cando hai un villano e se porta mal co protagonista e din, ai, que injusticia, por favor, os demogorgons que malos son cos rapaces de Stranger Things que lle están facendo a vida imposible, Dios mío, e choran e emocionan, e pasan mal polo personaje da película. E despois eles na vida real son uns tremendos hijos de puta, sabes? Son os que están no supermercado colándose, son os que lle están facendo bullying no chão a todos os demais, sabes? Que lle tratan mal aos becarios. E esa xente, a máis hija de puta, sabes? Que diste, tía, antes de ser amigo teu, prefiero ser o can que está na casa de Cruella de Vil. Uf, moi... Petache, verdad? Cruella de Vil un can, xen tiña can Cruella de Vil. Que? Cruella de Vil é o que lle quitaba os plexos aos cans para facer abrigos. No, intentou, non? Bueno, pois que o intentaba. Intentou, non é? Intentaba tan fuerte que tiña un abrigo de piel de dálmata. Bueno, pois, vale, isto non o pillastes. Hai xente que é tan mala que diste era mellor darlle o día da nai á madrastra de Blancanieves. O sea, é mellor a madrastra de Blancanieves que esta persona. Entendes? Non sei se me estás entendendo. Sí. E faime moita gracia, non? Como se emocionan e como din ser tan sensibles con respecto a cousas que ven na televisión e despois na vida real son malos como la puta peste. Sí, esta xente que aparca ocupando dous sitios. Por exemplo. Que che poñen que a mí xa que aparques ocupando dous sitios xa me parece mal. Que hai xente Pero que o fai por inutilidade como a ti. No, eu non ocupo aparcando Bueno, a dous veces sitios. Eu ya- aparco tan mal que non estás aparcado ao lado, pero esa é outra cousa, non é aparcar ocupando dous sitios. Que hai agora os parques que pon
parking para coche pequeño. E o cubo meten un coche grande ocupando os dous sitios. E o do parking, como non vai ali a meter unha multa de 6.000 millóns de euros? A culpa é do parking. Pois sí, completamente. Pois si, esa xente que... Claro, esa xente que Esa xente que cando o diario de Bridget Jones, no, como se chama a outra? No diario de Noah, Sí. caen as Caen as lágrimas lágrimas pola e- velliña e depois ve un vello pola calle e empuxo e tira. Sí, que despois son máis malos que o que matou a nai do Bambi. Sabes? Que tú ves, vendo a colección de películas de No, pero é verdade, quero dicir, que sempre están en ai, pobreño, ai, mira o que lle pasou, ai, o que... E se a súa vida fora unha película, sería un malo malísimo, joder. Totalmente de acuerdo. Entendes? Sí, sí, sí. Son sensibles de pantalla. Sensibles, Claro, Sí. na pantalla, cor da pantalla e cor de carne e hueso. co de carne e hueso, me cago en diablos. Claro, aos que non lle podes cambiar a vida porque non existen, Exacto. con ese ser sensible. Pero cos que lle poderías axudar e poñer tal, a eses vas a jodelos. Sí, sí. Eu creo que a grandes rasgos e en palabras técnicas creo que estás definindo un hijo de puta. Pero bueno, Pois básicamente, pero quería dicirlo con outro tipo de palabras. que tamén pasa, sin ser pantalla, pasa en cotilleo. Como un cotilleo. Pois, a que non sabes quen está moi enfermo. Ai, pobriño, tal, non sei que. E depois tirabas a basura para a súa leira, Sí. non poñías para a festa, ainda que che viñera a pedir ele e dicías, sí, sí, sí. O conta, compañero sí, de sí. traballo colle unha baixa e di, pues non está tan mal. Sabes, pues, porque colle unha baixa non está tan mal, non está tan mal. E despois o outro tal, non sei que, contenche que o outro está enfermo e dache lástima. Sempre que alguén colle unha baixa en Galicia, o primeiro que di alguén cando se entera é se collera unha baixa cada vez que todo mal, que é como en principio, non é unha competición. Pois sí que me sorprende moito este tipo de personas. E aparte que son personas como que se definen máis do que demostran, non? Normalmente. Ai, é que estou chorando, estou me emocionando. Sempre que se emocionan, procuran que o vexa alguén. Sí. Porque senón non se lo cree ni su madre. Sabes o que che digo? E entonces de boquilla, sí, pero despois, hostias. É xente que se emociona para fora. A xente cando se emociona normalmente intenta Aguantarse. aguantar. Estes no, están como... Son como que van Ai, como a la tos. isla de las tentaciones, que choran sin lágrimas. Ah, sí. Sabes? Pois isto, que me Facer fai a rabia. mica. Sí, que se chamou toda a vida. E as lágrimas non te quedan. Pois nada, que me sorprende moito este tipo de personas. Vai, me fixo moita gracia. E nada máis. Vale, outra cousa. Ti queres rajar de alguén? Eu de ti, pero como tal diante vou pasar. Rajar de alguén. De algo que faja a xente. Eu, por exemplo, a mí jodeme isto. A ti jodeche algo das personas. No, eu estou a tope co ser humano. Isto que me contaches antes de entrar, rojo. Non me acordo agora Como mesmo. te vai acordar? Dos que beben. Ah! Dios, como está na cabeza, non me acordo nada. Dios mío, acabo de dicir. Hai unha cousa que me fastidia profundamente. Vale. Que é a xente que bebe ca boca chea. Como? Beben ca boca chea. Beben ca boca chea. Pero beben ca boca chea de bebida. No, están comendo, meten comida, ponen a boca chea, e a boca... No, e aparte están falando, no, o outro día... E é como, me cago en Dios, fai as couriñas unha a unha, meta a movida na boca, mastiga, traga, e despois bebes, que se che mezclan os sabores, que ahoga a comida toda. Joder, que parece que acaba de chegar da guerra sabes, que foi a guerra medieval e chegou a un señor con noticias e comendo o polo e Cona, traja, hostia, e despois bebes. Aparte que é malísimo para o esófago meter aí todo ese bolo alimenticio humedecido. Sí, a verdade é que o que dices sí que é desagradable. E aparte dame noxo, non sei por qué. É como as servilletas molladas, que me dan noxo, pero non ten sentido ningún. Home, sí que ten sentido, porque poden ser moitas cousas. E ti como non sabes o que é. No, unha servilleta mollada dame noxo. De auga. E sabes que a auga dache noxo. E se está no fregadero xa é como... E é como non ten nada, é unha servilleta mollada. E logo hai xente que colle e ten, eu que sei,
a cunca isto, non? E vai a botar para lavar, pero mete dentro todas as servilletas e depois deixa no lavadero. Este, E sabía cortar as mans. Hostia, e depois Ou nos bares, teño que eu sacala. Hostia. A mí dá un asco tamén nos bares meterlle todo aí que diste, bueno, eu entendo que é para que recolla todo a vez o camarero, pero... Deixo a el, que Puta sabe noxe. recoller. Hostia, depois ter que andar aí a sacalas de dentro porque a outra mona meteu no dentro, coño. Vai, veces que o faz sin querer, pero sí que é noxento. Pois eso, dame noxo a xente que bebe sin tragar. Por favor, galegos, galegas, Un orden. tragas. Oso de churrasco. Tragas e despois aproximas a túa bebida, lévala á boca e glu, glu, glu. Estás pedindo a Galicia que sean controlados a hora de comer. E que No, que non ten que ver que a controlación. Como se te meses 3 osos de churrasco á vez e con salsa e che cae por aquí e tal. A mí eso só comer huevos. Pero traja e despois bebes. Non bebas con comida na boca. Vale, moi ben. Pois agora que xa rajamos todos do que queríamos, vamos a falar de noticias. Vouche contar algo de noticias que pasaron nos últimos tempos na nosa ausencia. Por exemplo, hai unha moda na China que está pasando que na China a xente está usando internet para buscar xenros e noras. Entendes o concepto? O moi sea, complejo. non é que unha persona vaya a internet a buscar parella. Non, vai teu pai ou tua nai a buscarche unha parella para ti. O meu pai. Meu pai ten tempo que está jubilado. Entón, gostaríame, isto pasa na China, agora mesmo, pero gostaríame que fixásemos aquí unha idealización de como sería se pasara isto en Galicia, vale? Vouche dicir... Entonces os chinos están usando internet, eso xa me sorprende. Para buscarlle parella aos fillos. Ou para buscar un xenro. Rollo. me entendo que terá... Vou andar ao rapaz, eu, por exemplo, vou andar ao rapaz. A partir de agora é o meu xenro, porque nunca tuve un xenro e quero telo, pero teño que liarme que a súa filla. No, eu só quero a figura do xenro, para min. Non, estañe buscando parella aos fillos. Non é adopta un sogro. Vale. Vale. Pois non gustaba mal eso, E un neto, ao mellor, non podes adoptar un neto. Ostras! Estou buscando información, vale? Aquí di, demasiado bella, medio pobre ou moi alta. Son frases que se escoitan pasar. Demasiado bella. O sea, que protestan os sogros, ou as sogras neste caso, critican que as pretendentas para os seus fillos son demasiado bellas, medio pobres ou demasiado altas. Medio pobre parece como que criticas, non, nos queríamos unha persona pobre. Medio pobre non me vale. O pobre rica, non? Se vende la moto, se perde la moto, chámanos. O sea, porque unha das cousas que teñen en conta é, bueno, a idade, os estudios e o traballo que teñen, pero tamén teñen moi en conta o horóscopo. O horóscopo? Sí. O horóscopo chinés ou daqui? Tanto non lle preguntei. Pero, ti imagínate a tua nai facéndolle un casting aí a unha pretendiente para ti, en plan, a ver, estudios. Vale, canto cobras fin de mes? Vale. Signo do zodíaco. Virgo. Nah, fuera. Sí, miña nai é moi benada, Como lle dei aquí o Virgo. Virgo, sodes moi tiquismiquis de ordenar todo. Non, miña nai non sabe o que é, pero se non lle entrou polo ollo, busca calquera excusa. Diste que a mellor esta é a última excusa para non... Sí, claro. Que buscarían uns sogros gallegos? Nun hora ou nun xenro. Eu creo que Que sea comedor. é que vayan á súa hora a comer. Porque isto de chegar ás 4 da tarde para comer non gusta. É que eu creo que hai un error de concepto aquí. Temos unha... Pensamos distinto. Diste que non preparamos demasiado o programa. No, que pensamos distinto. Porque ti crees... Eu son unha nai chinesa. Imagínate. Sí, mas estou Eu son unha nai chinesa. E teño o meu Xi Jinping. Bueno, senón que é de Corea do Norte. A Chimpín. Teño o meu Jinping aí. E digo, Jinping, eres un inútil, estás fracasando na Chantecler de Pekín, deixame ir a min. E entonces ti pensas que eu, como madre chinesa, vou a buscar a mellor muller para min. Sabes? Sí. Que vou buscar unha muller boa, cariñosa, que o trate ben, que tal e que cual. Eu antes que nai son sogra. Claro. Entonces eu que vou buscar é alguén que chegue tarde, que o trate mal, Pa que? para rajar dela a muerte e para poder estar enfadada con ela. Se teño unha nora maravillosa,
é un aburrimiento. Eu para iso teño o rapaz solo. Eu quero alguén que me veña a dar vidilla, que me veña a dar chicha, que cando marche ir onde o meu Antonio o chinés, esta Dios é mala como a peste. Entendes? Vale. Claro, entón por que poñía aí medio pobre? Medio pobre, non me vale, unha pobre, sabes? Ou unha tan rica que che dejara de rajar dela de que tan claro. rica que é. Vale, pode ser. E ti crees que si, eso no caso dos chineses, non? Pero nos dos gallegos ti pensas que sería igual? Por dos. Por dos. Por dos. Home, é unha peniña esa persona que ten unha nora e que non, ou un xenro, perdón, e non poder dicir nada malo del. Ostras, Cando din, pero pues ti a miña, pensas que non o hai meu uns básicos xenro... que lle gustaría cumplir, non? Básicos de que? Ostras, uns básicos, por exemplo, o que dicíamos, bo comedor, que chegue cedo a comer, que traia sempre postre para a hora de comer. Pero bo comedor, que sí. veña a comer á casa, pero só un día a semana, que non moleste demasiado, pero que sí que veña. Bo comedor... Que mire por min, que me diga, necesitas que che leve ao súper. Que teña carnet de conducir, por exemplo. En plan, no currículum para ser unha boa nora, un bo xenro, pero por deberías de ter exemplo, carnet sí, de uno. Que sea comedor, pero moito. Pa que vaya, ten unhas trajaderas este, esta ruina, non? Entendes? Que teña carnet de conducir, sí, pero que te leva a Derjana. Entendes? Non, se me queres traer, non me traes, que eu teño que sobra mi que me trae. Entendes? Teres que necesitas conflito. Conflito. É que senón, eso que se di de no pierdes unha hija, ganas un hijo. Pues vaya mierda. Fillo xa tes. O que queres é unha cousa distinta. Bueno, pois xa se vedes, se están solteiros, algún dos nosos chicoritas, pois poñede aos vosos pais a funcionar e que vos busquen parella. Que buscaría teu pai para ti? Meu pai, para min, un que non moleste. A verdade. Canto menos veña pola casa, seguramente mellor. Meu pai creo que a súa ilusión sería non ter que aprender o nombre. De feito, xa non os aprende. E tu santa madre? Mi santa madre, gustaríalle, por exemplo, que tuvera casa propia, porque así sacaba min de diante. E son dos principios básicos que son os que lle gustaría. Está moi ben, iso, Non che parece? Ben. E os teus? Home, por supuesto, unha persona... Eu creo que deixas aí persona. Unha persona... Unha persona estaría ben? E ya. Bueno, pois os requisitos están... Unha persona traballadora, amiga dos seus amigos, limpia, Eso... que sean os grandes preceptos, digamos. No. A mí que me importa que sea amigo dos seus amigos. No, pero que é amigo. No, a ver, vamos a abrir este Eu sou melón. moi amigo dos meus amigos. A A mí mí me de quen importa. vas ser amigo, se non? Pero a mí que... Eu sou moi a mí que me importa. Eu sou moi amigo dunha Derbivarian. És amigo dos teus amigos. A mí que me importa que seas amigo dos teus amigos ou que discutas cos teus amigos. A mí que me importa é como sea comigo. A mí que me importa como és cos amigos. Se che ven seguido con traumas. Que traumas de que? E con E logo non é problemática. bonito que che veña o teu mozo ou a tua moza e que che diga non sabes o que fixo hoxe Jessica, vai a sonar mal, fixo ta-ta-ti, ta-ta-ti, ta-ta-ta. Non és amigo de sus amigos. Non és amigo dos seus amigos? No. Pois a mí me pareceu precioso. En plan, non sabes o que fixo e non sei que e tal, e quixeron ir comer ao kebab outra vez. Non é bonito eso. A E verdade. rajar de que só queren ir comer kebabs. Pois sí. E Coca-Colas. Ai, que rico. Que nunca queren ir a unha estrella Michelin. A quen quer ir a unha estrella Michelin? Eu que sei, pero Ese cando- non mozo imaginario teu é un sonar mal. Xa me está caendo mal, eu non conocí. Non existe. Non existe, yo non lo puedo ver delante. Bueno, veña, máis noticias. Suspende o examen de conducir en Ferrol e horas despois estrella o coche e dá positivo en alcohol e cocaína. Bien, congruente. Claro, é unha persoa, suspendeu. Ele non sabía que non se podía ir borracho e con cocaína. De feito, ao mellor tampouco sabe que non se pode conducir sin o carné. Ele suspendeu. Xa, claro, bueno, claro. Claro, ele non se dou conta das Claro, cousas. el falle unha pregunta en plan, tipo tes, non? Podes ir alcoholizado conducindo? A, sí, B, no, C, quizás. E marcou quizás. Suspendeu, pero ele pensaba que se podía. Claro, pero non... o sea, está mal feito, pero sigue as súas normas. Se o fixera estando aprobado, aí sí que me parecería fatal. Gústame moito a noticia, que di, unha muller menor de 40 anos. Pode ter entre 5 anos ou 39, sabes? Gústame como explica. E o accidente prodúxose
en torno ás 6 menos cuarto da tarde. Un pouco cedo para o meu gusto Caramba. para levar tanta festa en riba. Sí. Ou un pouco, bueno, a mellor era un reenganche fuerte. Hostia, moi fuerte. A estas circunstancias se le suma que la mujer carecía de permiso de conducir ya que había suspendido el examen esa misma mañana. Claro, do disgusto. Claro. Foi para o Navar. Pero... E dixo, como que non sei conducir? Me cago, colleu o coche e efectivamente. Non sabía. Quero dicir, unha cantada, non? Sí, pero digo, o examen de conducir será aí contra as 10, porque un guardia civil madrugando non se veu nunca. E ás 6 da tarde xa estaba... Alcoholizada e baixo os efectos das drogas. Das drogas? Las drogas. Las drogas, caramba. Joder. Bueno, creo que era, según aquí, cocaína. Pero despois di las drogas. Di las drogas. Bueno, un espirifán a mí, non? Bueno, está ben, está ben. Bueno, está ben, non está ben. No, está o coche fatal. hai que ter moito cuidado. Hai que ter cabeza. Hai que ter moito cuidado co coche, porque darlle unha hostia sale carísimo depois. E sobre todo, canto hai que esperar por un perito? Os peritos existen. Está todo o mundo que coñece, É como verdade, o coche. No taller, que ainda non veo o perito. Onde está o perito logo? Que é un perito? Debe haber un. O perito, por eso chaman o perito. Hai un para toda España. E todo tipo que non dá abasto. É que está todo o mundo, o perito non ve, o perito. Por que está facendo o perito, joder? O perito está morto, está traballando como un cabrón. E non vaiades no coche bebidos que lle das un golpe ao coche e depois son meses e meses de buscar polo perito. Eso... Ten de cabeza. Hombre. Cabecita, cabecita. Bueno, esta noticia recordoume esta noticia que non é tan actual, pero que me fai moita gracia, que na comentamos aquí, que di: o xusticiero dos radares arrasa. 2 puntos. Nunha semana destroza 3 radares e os veciños xa piden que sexa o pregoneiro das festas. De delincuente e tiro porque me toca. El Muy justiciero de los radares. O Robin Hood dos radares. Como te Sí, llamas? señor, En unha semana destroza 3. Ahora, tamén che digo, se no pueblo había 3, hostia, Dátelle un respiro. dache ganas que estaba en cada salida da rotonda. Joder. Hostia, non pode ser. Hai que dar unha comarcal para poder ir tranquilo. Hostia, 3! Non pueblo, Pero 3 os que pillou el por diante, os que verá. Ele enganchou 3, pero... Porque non pillou o móvil, senón... a pedrada así, cunha vara detrás do helicóptero. Que envenenado, tío. Cantas multas lle poñerían ao tipo pa... Ao mellor ni siquiera ten coche. Moléstame en sí o radar. Me teñen que andar vigilando. Hai xente que se molesta moito de que a vigilen. Ai, sí. Ten que di, hai cámaras nas calles, que ten que haber cámaras. Sí. Eu quero ir con libertade. Que vas a decir? No, que vas a decir? Estar no CSI Miami ou que? Xame, sí. A mí gusta má reacción do pueblo. Nós queremos humildemente que dé o pregón. Bueno, foi alguén que fixo algo polo povo, polo menos. Eso está ben para o pueblo, O sea, non animo eu para nada No. a rentar radares, pero... Ahora, eu tamén agora comezaría a sospeitar. Quen vai dar o pregón do teu pueblo? Que fixo para merecelo? Se non ten unha Wikipedia que se poida corroborar, sospeita. Moi ben. Por exemplo, non sei se vega para drogar a Pascua Tario Carrera. Que fixo Tario Carrera? Rompeu algún radar? Ao mellor rompeu algún radar, presuntamente. Luis Cera, por que dá tantos pregóns? Luis Cera ten unha pinta de que reventa radares, me cacho na. Pois, aí queda esta reflexión. Sí, señor. Vale? E animar a xente a que... A que non rompo radares. Sí, no, digo, a que os seus ídolos os propoñan para prego. Non. Que, coño, non é mellor que veña un veciño do pueblo que... O da comisión de festas. José Antonio coloca a leña espectacular. Pois pregón. Sí. E non que veña a mellor Leticia Sabater. Ou eu que sei. Quen mellor vai falar da aldea ou do concello que esa persoa, Pero, non? e alguén que faga algo que realmente... O médico do pueblo, que lle importa? Salva vidas,
Que? Claro. Bueno, a mellor Sí. algún é mellor que deixar así. Sí. É dicir, agora, un que coloca a liña espectacular, Sí. un que bota as leiras, os rejos todos retiños, todo tal. E que ainda lle botou dos veciños tamén. Eso é. Eso é bonito, sí. Hombre, hai un que che ven a axudar a meter a leña, un que escapa unha vaca e é o primeiro que está ali en plan... O que está no bar a Carai. primeira hora da mañana. Aí Ese estamos. merece un premio. Porque si entra... Porque non se levanta para ir traballar, pero para ir ao bar, sí. Ya, no, é que hai unha cousa moi importante. Ti pasas por diante do bar, non hai ninguén e é como... Que son eu. Entrar eu aí... Que son eu aquí. Abrir o bar é feo, ora. É feo. Si xa hai un señor ali acodado na barra, dios, tío, adelante. Eu hai veces que esa xente que está de primeira no bar, dixo, estaránlle pagando o bar por estar aquí chamando a xente para dentro. Eso, creo sabes? creo que Ti xo- sabes que cando vas a sitios turísticos hai unha persona na porta Sí. dicindo queres usted cenar, enseñache a carta, méteche para dentro. Xa o contei aquí que É que hai tanto tempo que en non Santa falamos. Comba, nunha discoteca, pagaban as chicas para bailar ali, para que a xente pasara e dixera, hostia, hai xente bailando e son guapas para dentro. E pagábanlle. Pagabanlle, sí. Ah, non era este rollo de deixarlles entrar gratis, que se No, facía no, de- era remunerado. Pagándolle? Sí, sí, sí. Ostras. Funcionaba moi ben. Decía meu pai, que é da época de meu pai este conto, que decía, nós íbamos porque tiñamos uns sofás moi cómodos. Como ser vello xa de novo. Bueno, o mellor era para puro morreo. Que... Ah, bueno, pode ser. Ostras. Meu pai non, Que meu pai é desagradable. calvo, e xa sabes que os calvos Que? son puro fuego. Son por un fuego. Os calvos, a mí, cae o pelo da testosterona. En palmas de tan fuerte que cae o pelo. Eso é así. Os Eso calvos... é científico. A ver. Os calvos teñen tanta testosterona que lle cae o pelo. E pónse a pirola dura e claro, non dá termado. Aflójanse os poros. Ao poñerse duro aquí, aflójanse os poros. E vai caendo a cabeza. Calle a cabeza. Bueno, a cabeza E non. por que lle engancha a moitos na espalda despois? Bueno, porque eso xa non sei. E de feito, os que ti si ves a unha persona sin pelo e depois aparece con pelo, é que xa non tan testosterona. Ah. Teñen a que deixar en Turquía. Deixan en Turquía. Deixan en Turquía. É unha lenda urbana que din que che dá unha medicación que despois non che funciona o piticlin. Depois non en varillas. Efectivamente, É o esa que, a palabra ten é o que se di por aí, que eu non sei se é verdade. No, hai xente que di que depende. Depende da persona e tal, que hai xente que sigue funcionando con normalidade. suele decir que depende os que están pensando en facelo. No, Os que están pensando en facelo din, depende. Eu isto non dixo todo." chunco fixo. E di que depende. Que no, que el que lle foi ben. E que en varilla. Que en varilla. E cantos anos ten? Pero a 30 e poucos. Xa veremos como anda. Con varillar con 30 é fácil, a ver con 53. Veña, seguimos con delincuentes. Esta é unha noticia preciosa, vale? Que di? Préndelle lume ao felpudo do seu camello porque non lle quixo vender droga. Non lle quixo vender droga. Como ten que ser? Como te veu o camelo para dicir non estás por consumir droga, tío. Oi, que pedía tal cantidades que é como, mira, ti que me estás querendo joder, estás aquí revendendo ou que? Eh? Que dis? Que o mellor non lle quere vender porque lle jodía moita cantidad. E o tipo quedaba sin suministro. Sí. E non podía repartir entre os seus clientes. Claro, eso suele pasar. A xente que non quere vender moita cantidad. Ti vas ao Eroski e dirlle dame 50 botellas de bifitria e dixe, no. Que vai quedar José Antonio sin eles. No, nós temos aquí venduche como moito 3, como en pandemia. Pero non é como nos partidos, Racionado. non é como nos partidos de fútbol e nos conciertos que che deixan comprar 4 entradas máximo. Hostia, porque se non revéndelas con... Pois isto mellor é o mismo. Ah, vale. Mente empresarial. Sí, unha empresa. Ora, gustame que o castigo sexa prenderlle lume ao felpudo. Sí. Espero que non fora de goma, que lle levaría moito tempo, xa, desde que son así pajosos ainda bueno. Nas películas non lle prenden... O sea, nas películas así americanas, cando queren facerlle así unha trastada a alguén pero sin pasarse, deixenlle como un cagallón. Meten unha merda nunha bolsa, E préndelle prendelle lume á lume. bolsa, entón cando vas a pagar a A bolsa... ver se quixo facer eso, tipo... E levou o cagallón de volta e dixo, mierda, onde vou con isto? Me cago A na mí vida. non tiña ganas, eu que sei. Le Nicou salí tuvo media hora. Ya, pues que hai mucho felpudo, porque a mierda non hai. Non teño onde conseguila. E depois dixen os amigos, é que tela que levar da casa. Ai, me cago en Dios.
Eso pasou a mí no analítico. O que? Que non me deron pa a mierda. E foi como, papá, coña aquí. E fui ao baño. E le veía. É que non me dixeron, non? Non me dixeron que... Pero que ti tiña podes que- facer cando che dá a gana, non? Ti dis, ahora cago. E cago. Non teño ese superpoder, pero era a primeira hora da mañán, ainda non fixera, e bueno, pues gracias a Dios se pudo dar, entón que volver noutra hora. Bueno, aquí recomenda o Ministerio de Sanidade que non fai falta levar unha cantidad... Normalmente para estas cousas non fai falta levar cantidad indecente, vale? No, sí, dixo, Despois encontramos con cada cousa. Dixo a enfermera, moi ben, que trouxeches pouco, que a xente normalmente trae o bote rebasa, e é un asco. Bueno, pois eso, prendeu o lume ao seu camello, ao felpudo do seu camelo, porque non lle quixo vender droga. A ver se foi a mesma que suspendeu o carnet de conducir. Cuidado, Cuidado que aquí a mellor está todo atado. No, me está moi ben, porque prender o lume ao felpudo, ao final non é unha falta entrugada, pequena, non pasa nada. Non se recomenda tampouco, non recomendamos Non isto todo recomendamos, mal, pero dentro das cousas que lle pode facer a alguén, queimar o felpudo. Sí, é verdade que sí. Tamén é verdade que o motivo non dá para... Pois ahora te jodes! Claro que o motivo tampouco dá para... Depende da gana que teñas de droga, Quero dicir, que te deixe unha moza, bueno, que te deixe sin droga, cuidado. O partido difícil que ten que ser encontrar un camello hoxe en día. No, o difícil que ten que ser queimar un felpudo. Que non che agarra, quero dicir, cóstame a min a veces prender a caldeira, prender un Costa felpudo. prender unha vela, Como é posible? Bueno, pero cuidado, porque para estar un pouco ido, que pasa? Acabou a cerveza. Non teño máis auga. Entras máis agua, vai á nevera, que hai auga. Coño chego auga na nevera. É que non me podo levantar que teño micrófono. Pa non, me levántate. Acabaría, me deixa, dai. Facemos unha pausa publicitaria. Non, veña, dai. A ver, home, coño, si queres. Máis dá, home, dai. Ah, bueno. Me bucho tú. Vale. Que falando de xente que fai a trampa, que é como se suele dicir, non? Vale. Pois falando de xente que se fai a trampa, moitas veces non Sabes, trampa, miña veciña chámalle trampa a Donald Trump. Sí, O trampa. O trampa ese é malísimo. trampa. O trampa. Chámalle trampa. É que agora dixaste dunha forma que parecía que dis ben. A ver Trampa. Si... Trampa. Porque Donald Trump o trampa. O trampa. A verdade é que é un pouco Chámalle trampa. trampa e un pouco trampa. A verdade é que Está tamén é ben. trampa. Pois hai xente que fai a trampa, ás veces non fai falta que sea con sustancias duras, non? Porque lembremos esta noticia de fai uns meses de El Papu Gómez, que recorda o inferno que viveu tras a súa sanción por dopaje. E diste, hostia, dopaje, que tomaría, non? E lembremos que estuvo 2 anos expulsado, non? Expulsado, bueno, sancionado. Sancionado sin poder xogar. Sancionado, estuvo 2 anos sancionado por un xarabe para a tos. Ostra. Claro, e dio tipo, tomas cocaína ou te fumas un porro e te dan 6 meses. Yo me comí 2 años por un jarabe para la tos. Digo con lástima. Digo con lástima. Digo, xosei, mando unha raya como un camión. A verdade é que tens que joder. Home, Sendo unha persona que en mi vida... Probé el jarabe para la tos. Non, máis que nada porque son tan normal que seguro que lle meto un tal que quedo máis tonta do que son. Entendes? Non sei medir. Eu as cantidades dánseme mal. Dixeches, porque eu son tan cual que lle meto un tal que despois vou para a pataca. Así foi como, non dixestes nada, pero a tope. Que son tan tonta que eu non sei medir a cantidade. E iso será unha regla de 3. Pesas tanto, tens que tomar tanto, entendes? Sí. Non pode ser cocainómanos a esto, joder. pesan, se van velos na farmacia o sábado da tarde, pesándose para facer tal. Non pode ser en plan así, en plan, a ollo. Ya me sei. Que vai ser a ollo, como se estuvas botando azúcar a un bizcocho. Xa o corpo che pide. É como a sal nas costilletas. O corpo xa bota para fora. A mí ten que ser unha regla de 3, peso 60 kilos, teño que tomarlle tanto, entonces, non. Que dis? A mí ten que haber os mínimos, joder. Pois eu sempre pensei que funcionaba así. Bueno, é igual.
Que estábamos falando? Do Papu Gómez, O Papu Gómez. que está triste porque... 2 anos. 2 anos, e 2 por anos cocaína por xaral. 6 meses. Que te poden pillar 4 veces. Se te pillan. Claro. Xarabe patos. E será de verdade xarabe patos? Ou será estas cousas? Non sabes que houve unha época que había chavales enganchados ao xarabe patos? Como me dices? Que yo metía... Que... sí. Eu creo que era xarabe patos. Que iban facer botellón con xarabe patos e non sei con que o mezclaban e daban un subidón que te cagas. En serio? Sí. Eso chegou a Santiago de Compostela. Ostra. Quero dicir, non é unha cousa que pase en Xapón. Xa. E unha vez Que hai máquinas exprendedoras de bragas, quero dicir. é unha delincuencia difícil de notar, porque ti estás na tua casa, o teu rapaz non tose e dis, un momento. Por que non tose? Nunca te ha de toser, Que estás facendo por aí? Bueno, pois non sei que che vou dicir con isto. Pero que non é o único que lle pasou, Hai un xogador do Athletic de Bilbao que di que toma unhas pastillas para que non lle caia o pelo. As pastillas de non emarillar. E dixo, na tiña, e entón collín unha das miña muller que toma unhas moi parecidas. E dentro da tal viña unha sustancia dopante e un ano sancionado. Ostras! Puro para que non chica... Non quería que lle caera o pelo e ao final caeulle. Caeuxe. Pois mira, moito cuidado, Estamos facendo unha labor social. Non sei Sí. que non está patrocinado isto polo Ministerio de Sanidade. Para os xogadores de primeira división, que é o noso target. É o noso Estamos target. E dicindo- logo, non comenta os nosos vídeos Jeremai. Dixen de primeira división. Ah, pero está casi en primeira división. No, tamén teñen doping. O sea, tamén teñen controles, non que tamén Doping. teñen controles antidoping. Quero No. dicir, doping desde cando empezan os controles antidoping? En primeira regional espero que non, porque... Non iban todos pa, carai. non sei se ao mellor xa en preferente, ao mellor xa che pode querer unha. Sí, pois... Que che vou dicir? Que Jeremai que comenta os nosos vídeos, que nos puxo un comentario nun vídeo que subimos a TikTok. Jeremai do Deportivo, É o teu ídolo. Sí. No, sí, claro, pero moi ben. Moi ben, estás contenta, Home, claro, non vou estar contenta. A ver se algún do Celta tamén nos comenta un día. Estás deseando que che caen unhas entradas. Non sei se terá para ele, vai me dar para mí. Ten de todo. Ten de todo. El ahora mesmo na Coruña me cago un día a la parca na praza, na Torre de Hércules, non lle din nada. Está dormindo arriba de todo. Jeremai ahora mesmo na Coruña, queima o felpo da alcaldesa e di, como eres, Jeremai, que eres un terrible. Bueno, pode facer o que quero, pode ir que a pirola fora, ninguén lle di, que se che ve a pirola, nada, van todos. Ainda lle aplauden. Ostras. Moi ben. Onde irán os xogadores do Deportivo a salir de fiesta? A salir de fiesta? Presuntamente. A ningún sitio. A ningún Quedan sitio. na casa. Outra noticia. Vale. Outra noticia, porque estábamos falando de delincuentes. Bueno, a ver, delincuentes. Tampouco isto é delincuencia, pero bueno, os delincuentes que nos gustan a nada, non? Acordoume esta noticia tamén que di: pon unha tenda de campaña no xardín da súa casa en Cantabria e alquila por 71 euros a noite. Ostras! Que negocio máis bo! Eu leira teño. Bueno, a outra cousa, veña, contame ti algo. Estaba pensando, seca. tuve un outro día pensando, porque fun a un bar destes aos que hai que ir, un bar de verdade, un bar de que se tiran as cascas dos cacahuetes ao chão. E non pasa nada. Non, pasa, que che di Isabel, que eres porco, me cago en pero faise. Entón, fun ao baño, Sí. e teñen o de mexar de estar de pé. O de mexar de pé dos homes, que está sempre. No. Ah, como? Que está no chan, o blanco no chan e ten para puñer os pés. Unha ducha. O de puñer os pés. Como? É como unha ducha, pero ten un burato. E pos os mexas pés? por aí, pos os pés e mexas aí. Nunca... Ti seguro que non era unha ducha? No, coño, é un bar, ten un nombre, é un baño búlgaro, non sei que mierda. Un baño búlgaro? Non sei, estou dicindo por decir. É un baño... Un baño búlgaro non que é unha onde se fan outras cousas. Que non, gona, é un baño que te pôs de pé para mexar. Vale. E entonces eu quedei pensando, mentre facía, que meu abuelo tiña iso na casa. Ah. Entón eu quedei pensando así, e dixen, coño, habrá chavales, habrá rapaces ou rapazas que nunca fixeron pis nun baño destes. Eu, por exemplo. Nunca fixeches baño pis nun baño destes? No.
Pois é comodísimo, é unha cousa que non Comodísimo. É sentarse, carallo, estar de pé, que é cómodo estar de pé. Ostras, é unha maravilla. E aparte aí anicabaste. Como é anica? Abanicaste? Anicarse. Que te podes... Que é anicarse? Pois en googlillas. Que Que é anicarse, joder. É porque queres estar... Ten dous chollos para poñer os pés e aquí o burato. Entonces o home ponse para diante e ti poñaste para atrás e anicabaste e tamén podías facer cacas. E tiñas moita prisa. Cal é o problema? Que non sabías que vale? Bueno, pois esta historia, que hai moita xente, moitos rapaces e rapazas que nunca mexaron nin van mexar xa nun baño deses. É unha experiencia que nunca van ter. É verdad, a non ser que se poña de moda como as chaquetas dos 80. É igual, porque xa non se deben fabricar. E son cousas que había que en Galicia era como común, como que lle dicías, como aqueles baños que tal, e todo o mundo sabía, porque todo o mundo foi a unha taberna, que había eso e tal. E agora xa non o hai, perdeuse, adiós, acabou. É verdad, hai cousas que os rapaces xa non van conocer nunca, non? Quero dicir, por exemplo, tampouco nunca van saber o que é que che deran un chupete mollado un Sansón para que te quedaras a dormir de bebé. Claro. Que dices, tío, está ben. Bueno, nunca o vas a ver. Claro. É dicir, esa xeración saleu ben. Bueno, mal tampouco. Claro. É mellor ou peor cada hora? Bueno, non sei. Claro. É porque uso do Sansón. Igual non ten que ver. Porque dices, no, é que lle estamos metendo pantallas e as pantallas jodenlle o cerebro. Ou a falta de Sansón. A mí era que chamaba os rapaces falta de Sansón aos bebés para desarrollarse. Sí, a verdade é que sí. Bueno, van perder esta tradición que había antes, que ti seguro que che fixeron, que era de que teus pais che daban caña para cando che doían as mãos. Claro, doía che unha moi, dame moito, aquí, tal, tal. Hasta o lunes non podemos ir ao dentista. Bótalle caña. Pero non trajes, dicíanche, pero non trajes, e ti. E ti, xa, non trajo. No, eu non trajaba, Lo de pequeno aguardiente de Dios. Pero exíame aquel o fuego de dragón. Sabes o fuego valirio de Juego de Tronos, que aí facía luma hasta... Dios! Metías aquelo na boca, ardía a boca, e digo, traja isto, Dios mío. Depois ia yo tomar aos vellos e era como, mi mãe é superhombre. E tamén che doía tragar o licor del polo, ben que o trajabas. Quen trajo o licor del polo, Dios mío? Non. Quen trajo o licor del polo, Dios? Depois había che garganta a arroz. Como si foras a un arroz de ervas, unha cuneta. A unha cuneta. Os rapaces agora non van quedar para montar unha carrilana e tirarse por unha costa abaixo. Que dis ti, non deberían tirarse por unha costa rapaces de 10 anos que poden quedar sin os dentes. Bueno, pero non digo que sea ni mellor ni peor, sino que xa non vai pasar. Claro. Xa non pasa. Xa, e despois ibas cas rodillas todas reventadas e tiñas que ir ao médico que estaba nese momento de guardia, que era o veterinario, e estaba borracho e cosía mellor borracho que sin emborrachar. E que ten que ver o veterinario nesa historia? Porque era veterinario, porque non había médico de guardia a esa hora. Non pasou nunca. Tampouco flipes, está en Galicia e non Burundi. Vale, que fora o veterinario non, pero que fora o médico, sí. Eso sí, home. O médico que cose mellor borracho que sin estar borracho. Bueno, porque... Isto sempre teño que explicar todo, macho. A borrachera nas curvas, por exemplo, ti vas... Nas curvas vas ben. O que te matan son as retas. Entón, para coser, como é curva, axuda. E aparte, claro, ti coserlle a alguén estalle facendo dano. Ahora, dache unha alegría o alcohol que... Sabes? Claro, dache un ritmo latino, non? É como que, non sabes que che din que se alguén se estás inconsciente que tens que facer o, como se chama, o RCP, o ritmo da Macarena. Sí. Pois así tamén levas o ritmo dentro, ritmo latino para coser. Nenete cuerpo, alegría Macarena, claro, axuda. Axuda moito. Claro. Vale, que máis cousas? O sea, non a carreira tamén me tirei, pero tireime con 11 anos, con un correpasillos por unha costa. Un correpasillos con 11 anos? Sí, sí, e por unha costa. No, digo que como colles un correpasillos con 11 anos. Así, posto así de pé, e a costa era a empinación máxima que hai de costa, o sea... Que sei, máis caías... 180 grados. Non, máis caías xa para diante. Vale. O sea, e tireime... Burato, pum, trum, e caín todo polo asfalto. Parkour? E botei desde aí hasta a miña casa hai 1 kilómetro. Botei a correr 1 kilómetro, chorando en lágrima viva, a espalda en sangre viva, e correndo en plan... E o peor é que meus pais estaban na neira do lado. Gladiator! E eu fui para a casa. Ai, miña
miña nai, onde vas, que estamos aquí? Pero eu non, do dolor, só sabía correr. Cheguei á casa e Logo tan mal non estabas e podías correr. non había ninguén. Claro, e me chegou miña nai ali ao anapo. Ai, quedou tonto. Ai, os collóns, tuve a espalda en sangre viva, non sei canto días. Toda a espalda era unha cachela. Ai, perdón que me ría. Era unha cachela así, toda a espalda unha cachela. Que che de por correr vai me graxe. De puro dolor. Que teña tanto dolor que podía correr en plan... Ai, non foi risa, Non puido ser, non. Houve-me de matar, porque ainda espalda así que algo de cabeza. Isto non era todo solo, así como É todo por culpa dun bache. Sí, é verdade. Porque se non a idea estaba espectacular. Dios, maldito Armando Blanco, que non me faltou a carretera. Bueno, que máis cousas? Por suerte ou por desgracia non van conocer os rapaces de hoxe en día. Por exemplo, isto moi bonito que... Isto que se fala moito, non? De que se merendaba sempre pan con mantequilla e azúcar. Iso é. Eso perdeuse. Eso perdeuse por completo, non existe ninguén. E agora miran ya os nenos. Grasas saturadas. Que teñen, que non teña grasa saturada. Antes notábase a grasa saturada por riba. Azúcares. Ai, isto tenche de azúcar e tal. E antes, azúcar. Non. Antes non se lle midraba o azúcar nin aos donos, chaval. O donos era como comer unha ensalada, sabes? Home, aquí de lado de comer que o pan con mantequilla e azúcar era masticar azúcar. Entonces o donos era... Eu cando facía un deses... O donos era o apio de hoxe en Claro. día, sabes? Era como, bueno, máis sano que isto non existe. Porque, joder, todo o que nos fora masticar granas de azúcar, para ti xa era, porque as rosquillas masticas azúcar, as filloas masticas azúcar. No rosca. Masticas azúcar, entón, claro, miñón donos, o donos negro, e o outro tamén masticas azúcar. Sí. Claro, de chocolate, un bollicao. Para mí un bollicao, isto debe ser como as acelgas. Non masticas azúcar, ten que ser sanísimo. A verdade é que sí, ahora perdeuse. Claro, ahora Agora nada. estaño mirando, ai, isto non que ten o 50% de azúcar. Que dixo eu? E antes era 100% azúcar e para Que dentro. para dentro, porque os nenos non teñen colesterol. É dicir, deixa os nenos que disfruten, coño. Hostia, deixa os nenos pasalo ben aí, tiqui. Bueno, pois eso, que os rapaces xa non van saber o que é iso. No. Nin comer gominolas hasta vomitar. Que eso non estaba ben. Bueno, nós nos metemos no que estaba ben ou mal. No, es que agora que xa non vai pasar nunca Non vai máis. pasar nunca máis. Tampouco vai pasar nunca máis, por exemplo, xogar a pita ceja de lado dun río. Estaba gilipollas de amigo. Bueno, na miña casa é tradición. Sempre se iba xogar a pita ceja de lado do río. Ah, sí? Xa que eu miña nai e miña irmán. Falto eu. Que? Non sigues as tradicións. Bueno, ainda todo o tempo. Non eres da casta. Por exemplo, non vai volver pasar, que non dixo nin que estea mellor nin peor. No. Non vai volver pasar ir con 8 anos, ou menos, ir con 6 anos con teu pai no coche, ti de copiloto, e que de repente veña un control da Guardia Civil e te diga, métete aí onde os pés, que non te veñan. Hasta luego. Eso eu frío. Sin cinturón, de pé... No, le levaba o cinturón. Que levamos o cinturón? Le levaba o cinturón. Quer decir- Pasa que me bailábame por todos lados, pero meu pai dicía, Levabas o cinturón? meu pai dicía, vas diante, me pongo o cinturón. Vas diante de pé, pero con cinturón. Claro. Xa, bueno, eu era máis de ir atrás no medio. Sin cinturón, claro. É que xa non se poñían. Xa, os coches Pero os coches antes, Os coches xa os non coches tiñan. vellos non había cinturón. E agora teñen, claro, ahora perdense esas cousas porque teñen sillitas hasta os 15 ou 18 anos, Sí. prácticamente, non? Eu estou empezando a ver xente que conduce con sillita. Bueno, non, son cousas que non se van volver ver, non? Igual que, por exemplo, non se vai volver ver levar ao cativo ao centro médico e que este médico fumando. Non, claro. E que che diga, ten asma. E vamos a poñer aquí de respirar un pouco e diste, no, pitillo non lle Peor, que ibas co brazo así. E claro, tipo, estaba fumando e decías... E dicía, ui, esa tos. E dígame, esa tos é de que estar fumando, hijo de puta. E o poñe polo brazo que caen en riba, Pois bueno, eso non van saber o que é. No. Non van saber o que é. E tamén, bueno, era bonito. Non, estaba ben, seguramente no. No, Seguramente no. Pero era bonito, era noso. É tradición, É digamos. tradición, é claro, estaba ben. Por exemplo, tamén era tradición, a mellor, a cea, non?
tú a nai a cear e dábache unha costilleta con patacas fritas e así que acababas de comer a costilleta e as patacas fritas, dábache un tazón de leite con galletas e que sou colacao. Eso non vai volver pasar. Mira, eu... máis que nada porque o rapaz explota. Eu Pero antes hasta tirábamos. Ata os 15 anos non me deitei nunca en mi vida, me cago en tal, sin tomar ya antes o tasón de colacao con galletas. E hasta os 10 vomitei todas as noites. Isto é verídico, Deitaba, mirei, dame a barriga. Botaba a pastilla, que dicía meu pai, a expresión botar a pastilla que me parece. Pareceme preciosa. Sí. Pois eso. E non é bonito que o rapaz se deite todas as noites e vomite todas as noites. Que xa, ahora mesmo xa non se dá de cenar ao rapaz unha costilleta con patacas fritas. Que é bonito eso. O meu gostaba. E aparte, vou te dizer unha cosa, a miña abuela fritíame as patacas fritas no mesmo aceite que as costilletas. Ti sabes que rico está eso? Que estaban as patacas negras. Eso está riquísimo, chaval. Eso non saborado. Eso, será cancerígeno? Posiblemente. Por eso lle das ao neno. Porque un vello non que matas. Pero un rapaz que está saleroso, que ten energía, que está en tal... Eso, consume todo. Ei, joder, que te vou a correr toda a tarde pola horta. Esa costilleta, vai por aí o aceite ese. Non lle pousa, joder. Eu ainda me acordo que saliron, cando eu era rapaces, empezaban a salir os médicos que... Daquela non había nutricionistas, non existía ese cargo, non? E empezaban a salir médicos que falaban de nutrición e que che dicían é malísimo tomar sempre a mesma comida. E dicía eu, hostia, pero podes comer distinto logo. Porque eu, claro, costilletas, patacas fritas e ovos, era de lunes a viernes, era a comida que había a comer. E de sábado e domingo tamén. Que tampouco eu viví na posguerra, pero bueno, quero dicir, isto de comer aguacate, quero dicir, Sí, antes non había isto tantas foi cousas. para 15 días, sabes? Sí. Isto desta variedade. Xa un día que comías arroz xa era, en plan, hostia, que novedade, unha paella, que carallo é isto, que estamos de comunión, Sí. sabes? E de repente saliron os médicos, ai, non se pode comer ovo todos os días, é o que comemos, estamos en Galicia, joder, cómese carne de cocho, de vaca e o que poñen en jaliñas, punto, se acabou. Se non para que están criando os bichos. Verdad? Para que Bueno, coman pois espaguetis. non van saber o que é, por exemplo. Non. Bueno, Vai ser mellor, peor. nunca lo sabremos. Non sabremos. Eu, pola miña experiencia, ben, non está indo. O novo, digo. Tampouco ti saliches... Non, eu non. Pero eu vexo a xente era máis feliz antes. Fumaban cho médico, tiñas as arterias taponadas, pero bueno, había menos traumas. Non tiñas tempo. Claro, joder. Vale, bueno, falando de todo isto, podemos inaugurar unha sección aquí no Todo Mal, que, bueno, inaugurala e ao mellor é a primeira e a última vez, xa sabes como vai isto, pero bueno, que che parece se facemos unha sección de consellos médicos? Pero consellos médicos de saúde nosos, para a xente, para os chicoritas, para as preocupacións que teñen os chicoritas. Ajá. Vale. Podías ir ti un médico Ajá. e eu fago as consultas. Vale. E vou che dicir se querías atrezo, pero non teño nada. No, gracias. Sin atrezo. Sin atrezo, eu tiro, eu... Veña, tiras Eu ti. son Stanislavski. Como lle chamamos a esta sección? Home, por supuesto, tens que chamar Ola Sanote. Sabe, non? Ola Sanote, cal é o teu consello? Iso que era de xunta. Pode ser que sí. Botábalo no ao cabalo xamarín. Ola Sanote, cal é o teu Que consello? o consello era lavar os dentes, basicamente. E come verdura para medrar e tal. Foi destas moderneces woke que tiña a xunta de Woke. Fraga. Ué, que Fraga, era un woke, mira, aí dicindo que había que comer verdura e desto. E quitou as costilletas e as patacas fritas. Aí empezamos a torcer todo. Malditos woques. Vale. O caso. Por exemplo, veña, vouche facer unha consulta, non? Consultas que pode ter calquera chicorita ou calquera persona que nos escoite. Doutor, que hai que facer se mañá teño analítica? Bueno, sempre que teñas analítica, o día de antes, non bebas viño. Non bebas viño. O día de antes, non bebas viño. Só o día de antes? Eso engaña a máquina. E vai che dar que estás perita. Pero tens que meter máis auga ou... No, ti non tomes viño o día de antes. O día de antes, a analítica é sagrada. Xaxún? No! Tampouco. Non tomes viño. Só viño. O viño, no. E cervexa? Tampouco. Ah, Non se non pode vai. beber alcohol porque iso distorsiona a máquina e pode che dar uns resultados. Porque ti, por exemplo, tomas viño a diario.
Por exemplo. Porque sí, porque unha xerriña de viño nunca lle fixo mal a ninguén. Entón, vas tomando todos os días, tal. O día que antes da analítica, non toma a xerriña. Vale. Entendes? Vale. Porque así é como realmente estás ti. Vale. Porque ti eres sin viño. O viño méterlle despois. Entón, como estou eu de salud? Eu sin viño. Claro. E vai che dar unha analítica máis correcta, máis acorde aos teus resultados. Bueno, eu en principio só bebo viño cando saio. O sea, todos os días. Cando saio da cama. Vale. Por exemplo, veña, doutor, si hoxe vou sair, non? Ajá. Veña. Voulle mandar uns Tinky Winkies. Vou ter resaca mañán. Que fago para non ter resaca? Que se fai para evitar a resaca, segundo o doutor Telejaita? Bien. No, Telejaita non. Bueno, O doutor... doutor Sanote. Doutor Sanote. Bien, pues tío, que ten que facer? E antes de irse para deitar, comer un bocadillo de la fritanga máxima. La fritanga máxima. Fritanga máxima, le estoy diciendo. Ten que con todo que sea trifásico, Trifásico. todo que sea lomo queixo, todo que sea bacon queixo, todo que sea xamón asado con queixo, Queixo, vexo que o queixo é... hamburguesa, pero con queixo. Vale. Con queixo e a grasa absorbe. Absorbe. Hai alcohol, a grasa absorbe. Y queda usted nuevo. Antes de usted se deitar, si bebió usted alcohol, Sí. que tamén é natural e sano, porque De onde ven o alcohol, se non da o naturaleza? vodka ven das patacas, por exemplo. Das patacas. O ron da caña de azúcar. Claro. A naturaleza diche. É sabia, a naturaleza é A sabia. naturaleza está che dicindo, tan natural é o coliflor como a vodka. Eso que di a O naturaleza. puré de patacas é pataca procesada. O vodka, pataca procesada. Comes puré ou bebes vodka, según que che apeteza. É así. Vale. Esta é unha dúbida moi común, Ajá, doutor dígame Sanote. Son eu. Vale, isto é unha Médico. Me- Non saquei o doutorado. Non saquei o Ah, doutorado. será doutor igual? Pues no. Unha cousa é ser médico e outra cousa é ser doutor. E pode ser doutor en matemáticas. Ah, bueno, xa, E pero... pode ser médico sin ser doutor. Eu Vale. non manejo doutorado. Vale, Faltoume unha asignatura para acabar a carreira que me daba acceso ao doutorado. cal. A de medicina. Pero, bueno, parece que por Vale. unha asignatura, Sí, no. por suspender anatomía, No. xa non valo para médico. Eu. No, por suposto que non, Por non hai suposto. justicia. Escoite, señor doutor Sanote. Dígame usted. Esta é unha dúbida moi común. Ah. Vale. Usted hoxe mandoulle Tinky Winkies. Usted bebeu, saiu de festa. Para non ter resaca... Espera que eu teño que meterme nun cuerpo que fixera eso. Ah. Usted para dar un consello de saúde ten que probar antes para saber... No, imaginarme. Ah, vale, non ten que imaginarme. ir sobre Mítome no papel. Son como... Vale, pregunta. Son como Leonardo Da Vinci. Da Vinci. Sí. O que vai as películas. Se usted toma leite con galletas, eso quita a resaca. Oh! É verdade que o leite corta? O leite destrói o estómago. Destrui o estómago. O leite é buenísimo. O leite, aparte en Galicia, temos un leite que ese leite, eso recupérate. Pero tes que esperar a vomitar. Non podes meterlle leite co alcohol dentro do teu corpo porque eso macera. Ten que E vomitar. faiche nas tripas queixo de arzúa. E iso pode che tupir. E tupeche o intestino todo. E porque o queixo de arzúa está ben. Pero hai que fabricalo fora e metelo para dentro. Non podemos fabricar dentro e depois botalo para fora. Porque ti, se ti tomas moito fresquito, moito digestivo, Sí. e depois bebes leite, Sí. faise che queixo de arzúa. E o queixo de arzúa, feito ca codia e todo dentro, é moi difícil de expulsar. Xa entendemos, vale, xa está. Entonces, non. Xa, entendemos. Usted quere cajar queixo? Creo que no. Adelante, necesita algún consejo más. Doctor, Sanote lo que usted quiera. Vale. Pregunta Eh, que nos fan algúns ointes. hai xente oindo? Sí. Me gusta que me escoite. Ten que vir a escoitar. Coita, a ver, pregunta que fan algúns ointes. Dime. Fan os ointes, repito. Para que non che dea unha blanca, é dicir, Blanca, que é blanca? fumar porros. Fumar porro. O sea, di usted que usted está fumando porros, É sano. pero Recetámolo que moitas veces os pa médicos, que non lle dea un pallá. Porque che vai dar un payasi, eso é sanísimo.
Que se recomenda? Hai que comer. Comer. O porrero é despistado. Ben na condición propia do porrero. Pero non, pero... Despista, sí. No, pero... Canto pode afectar a largo plazo? O que? O sea, canto hai que fumar para que che afecte? A ser despistado. Así... No. É intrínseco na persona. Vale, unha persona despistada. Unha vale. persona despistada despista se acaba fumando un porro. Vale. Vai como... O despiste vai ao porro, non Vale, o porro vale. vai ao... Non te fas despistado por fumar porro. Ti eres despistado e fumas por despiste. Por despiste, Claro, vale. Melendi, despistadísimo. Vale. Entonces, digo que tes que comer. Olvídense de comer. O porrero olvídase moito de comer. Vale, pregunta. Esquécelle el. Entonces, que é o que pasa? Está lle costando a vos. No, é que se me vai, se me van. Pero, chaga, seguro que a topo polo camiño. Entonces, o que tens que fazer É pues, que agora para min que é outra persona. sí, fóiseme un pouco. Antes eras telegaita. No, nunca foi un telejaita. Bueno, pero parecida. Sí, Pero máis grave. Vale. Ahora teño outra. Vale. é o que tengo do outro Sanate. Me escapa xa voz. Hai que comer. Non se che pode olvidar a comer. Sí, come. Para fumar o perro, come antes. Vale, e o tempo, o clima ten algo que afecta? Sí, Afecta o afecta clima? moitísimo. Como afecta? Por exemplo, se chove, apagas e che porro. Entonces, o que tens que fazer ti? O que tens que fazer ti? Xa cambiou a voz O outra que vez. tens que fazer ti? Se queres aproveitar o porro, que funcione, Sí. hai que fumar a pleno sol. A pleno sol, vale. A pleno sol vale por 2. Vale, porque Entonces, te fai máis efecto. pasa que hai que ser bo en matemáticas para ser porrero. Entonces, ti se tes 4 porros, non te poñas ao sol, porque 8 é moito. Pero se tes 2, aplícalle. Vale, entendo. O sea, cabeza. Vale. O doutor Sanote, cabeza. Eu, É o seu eslogan. O sí, doutor doutor, Sanote. cabeza. Vale. Doutor Sanote, cabeza. Vale. Cabeza. Ui. E comer. Non vos despistar de comer. Calquer tipo de comida. Ben moito, sí, Por exemplo, rúcula. comida, digo. É de costilleta, patatas fritas, ensaladilla rusa cos pimentos rojos por riba. Se non leva o pimento vermello por riba, non é ensaladilla. Vale. Eso é mayonesa con cousas. Hai que botalle tira de pimiento, Vale. vale? Vale. Por exemplo, ti comes unha sarteñada de pimento... Unha sarteñada? De pimentos de padrón. Unha persona sola? É loco. Bueno, estamos falando de porreros. No, estamos falando de gallegos. Ti comes unha sarteñada de pimentos de padrón, non? Sí. Porque che gustan a ti. Sí, a mí sí. E tal, e vas fumar porros. Presuntamente. Mal, Vale. porque é todo verde. Ah, vale. Cromáticamente hai que variar un pouco. O sea que o doutor Sonate recomenda para fumar porros hai que saber de matemáticas e saber de colores. Sí, de cromática é moi importante. Porque ti non podes tomar Que lle hai que todo meter verde. a cor oposta. Se é verde, pois vermello. Ou paralelas. Paralelepípedas, incluso. Vale. Ou a tortilla vai moi ben co porro. Vale. Porque é amarilla. Vale. Entendes o que te Sí, estou correcto. Bueno, perfectamente. Claro. Señor Bueno, Sanate. pues, Vale, última pregunta. Eu teño toda a tarde, eu Xa, pero cando non. traballo pola mañá, pola tarde estou na privada. Non quero roubarlle máis tempo. Non me robas. Vale. Por exemplo, esta é unha pregunta moi típica de Galicia, non? Doutor Sanate, usted comeu fuerte hoxe. Comeu fuerte. Teño reflojo, non sei de que, pero que eu sigo todo o que eu digo e non debería ter. Pero... Vale. Por exemplo, se come moito, non? Unha comida abundante, hai unha festa familiar, un evento, e comemos moita cantidad, e normalmente comese moita graxa, comese moita carne, churrasco. Que facemos para que estar máis livianos? Que facemos para que nos faga digestión? Cabeza. Cabeza. Primeiro de todo, cabeza. Doutor Sanate recomenda Primeiro de cabeza. todo, cabeza. Vale. Non te enchas empanada. Vale. Eso é un primordial. A empanada gustanos a todos, é un produtado, Galicia, a lo mejor, a empanada top, Pero non dejaño os bobos, pero non? é un bocadillo de cebola. Ao final estás comendo moitísima masa. Entón, o teu que ten que facer é esperar a que veña o magro, langostino, cordero, é dicir, hai que comer as cousas polo precio que teñen. Vale, que opina o doutor Sanate dos entremeses? Entre meses. Sí. Eso que é...
É cando poñen así como unha táboa con un pouco de empanada, un pouco de croquetas, un pouco... O que ven sendo os entrantes, non? Como? Non tô... A miña cabeza non chega a comprender. Os entremeses. É unha táboa con entrantes antes da comida. Antes da comida ponse máis comida. Bueno, pois chamaselle así este tipo de, non? De... O sea, hai xente que ao mellor ponche un cachito de empanada. Sí, un cachito E o resto de empanada que tal na cociña para ti, porco do carallo. A min ponme comida para comer. Vale, entonces Saca non todo está o de que te- acordo o señor... No, Vale. hai que comer comida. E que facemos? Comemos esa cantidad de comida magra. Comer moito, non? A mellor que ven o cabrito e repites cabrito, Sí. e por dinche. Había carne asada tamén. Mierda. Porque hai que probala. Claro. E comes carne asada. Se comeches moita grasa, Sí. a grasa é difícil de digerir. Claro. É moi difícil de digerir. Entonces, Correcto. ti, por exemplo, cando tes malas defensas, tomas unha timel. Sí. Porque cando ten moita grasa no corpo, o que tens que tomar é un chupito de ervas, que é o atimel dos machotes. E o que é o chupito de ervas, o que fai é que destrue a grasa como se fora fairi. Xa o color, por eso, non o color parecido. E bótase contra a grasa. A tubería, non? Desatasca a tubería e máis a que está no estrómago, que está o estrómago así cheo de Sí. grasa, el reválvese contra el e reventa a vivo. Entón, é moi bo para axudar a queimar a grasa. Moi ben. Entonces, se o que falábamos antes, que estar no hospital e che daron de comer rúcula, non lle podes meter aquel chupito de ervas, porque en vez de destruirche a grasa, destruirche o estrómago. Vale. Entón, solo é cando hai comida copiosa, comida graxoxenta, Venga. comida rica, vaya. Vale, perfecto. Pois nada, eu creo que quedou todo clarísimo. Chamaremos outro día ao doutor Sanate. Cando queirades. Si é que se acorda de como fala. Sí, a mí vaiseme verseme, pero basicamente Vale, son así. E eu por min deixamos aquí o programa, xa... Xa estaría. Despis- Aí, despides comigo. Despido co doutor Non me hago Sanate. outro. Non me hago Despide outro. comigo. No, Bueno. tendo unha persona aquí culta, intelectual, Sí, con se estudios. tes algunha pregunta máis. En principio non. Se me queres preguntar algo sobre o período femenino. Hai mulleres que o teñen, por exemplo. Bueno, pois con este dato. Recomenda usted copa menstrual? Eu todo quería copa. Vale, pois nada, doutor Sanate, moitas gracias por vir, foi un Gracias a placer. ti, agradecidísimo de que me invitaras aquí o que anda aí. Non, moitísimas gracias por traerme. Nada, hombre, un placer. E calquer día que teñades así, calquer outra cosa, chamaime outra vez, que eu si podo, cobrando veño. Bueno, pois, moitas grazas a todos por estar aí. Moitas gracias. Vémonos no seguinte programa de Todo Mal. Vémonos no seguinte programa de todo mal. Ahora o que hai que dicir é chausillis. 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 Vémonos o programa Que e hai que chocar. hai que chocar. Así. Así para arriba. Ah, vale. E eu tamén E ahora chausillis e chocamos. Chausillis. Moi ben. Vino bastante ben. A verdade é que sí, fixo moi ben Moitas gracias, a señorita. sección. Dale cando usted quiera. Pero, para falar. De que? Venga.